a educación. De novo, un ensino clerical, reaccionario, puritano, e mesmo contrario aos máis elementais dereitos universales. De nada serviron nada menos que 6 sentencias do Tribunal Supremo que autorizan a supresión dos concertos a centros segregadores, como tampouco parece que servira de nada o evidentísimo marco normativo definido pola Constitución Española, nin alora, onde se establece que en ningún caso haberá discriminación por razón de nacemento, raza, sexo, religión, opinión ou calquer outra condición ou circunstancia persoal ou social. Tampouco que se importa incumplir a propia lei galega para a igualdade de mulleres e homens. Vostedes insistiron, desde que chegaron ao goberno, en subvencionar a 5 centros segregadores cun custe de 3 millóns de euros anuais, 12 millóns de euros en 4 anos. Mentras vostedes fecharon e fechan aulas e centros de ensino público e establecen, como última medida de gracia para as clases populares, o repago dos comedores escolares. Ese é o seu respeto polo Estado de Dereito. Ese é o respeto do que se gaban cínicamente para encubrir as súas desfeitas. E esa é a súa idea de equidade. Porque o certo é que os centros segregadores incumplen non só o marco normativo que lle fixen referencia, senón os máis elementais criterios pedagóxicos contemporáneos. Non existe ningún estudio serio que corrobore que separar o alumnado por sexo mellore o seu rendimento. Non existe ningún manual incluído en ninguna das universidades do país no que se defenda semellante postulado. Calquera defensa deste modelo entraría máis no terreo do esoterismo que no da pedagogía, no didáctica ou do ámbito científico. Inda que moitas veces esqueza, nestes centros, ademais, non solamente se separa o alumnado, tamén se separa o profesorado. Hai profesoras, mulleres, para dar clase ás nenas e profesores varóns para dar clase aos nenos, nunha especie de puritanismo ou castidade, cando menos enfermiza, diría eu, que aberrar. Supoño que ningún de nós hoxendía aprobaría un centro educativo onde se separara os nenos brancos dos nenos negros, ou ninguén de nós aprobaría un centro onde os nenos inmigrantes foran separados dos nenos nacidos no país. Tampouco parecería defendible separar os alumnos con máis capacidades dos que son menos dotados. Defendería, señor conselleiro, tamén este tipo de segregación? Defendería o apartheid educativo? Ademais de resultar inmoral e contrario aos máis elementais dereitos universais, hoxendía casi todos entendemos que a diversidade é unha riqueza para o alumnado, é unha riqueza para toda a sociedade. De feito, identificamos o segregacionismo como unha práctica máis propia de resímenes fascistas que dunha democracia que se precie de ser. Supoño que ninguén argumentaría a favor da liberdade de elección de centro de que quixera escolarizar o seu fillo nun centro onde se separase o alumnado en base a criterios como os que lles expliquei antes. A liberdade de elección de centro non pode amparar ninguna discriminación en función de sexo, como tampouco pode amparar ninguna discriminación en función de cuestións de racismo ou xenofobia. Pero vostedes non dubidan en pasar por riba de todos os argumentos para favorecer os intereses da xerarquía eclesiástica ou mesmo das congregacións ultracatólicas. Por iso, perante a avalancha de sentencias contrarias a esta política educativa, vostedes insisten e se empecinan na mesma postura. Agora é o Tribunal Superior de Justicia que invalida a súa política educativa segregadora. Supoñemos e esperamos que fagan por imperativo legal aquelo que non foron capaces de facer por sensibilidade educativa. Remate, por favor. Cumplen a lei, e xa remato, señora Presidenta. Fagan como teñen que facer os cidadanos e cando sufren unha sentencia contraria aos seus intereses ou a cumplen ou a recurren. Por lo tanto, vostedes, ou recurran a sentencia ou a cárcel. Moitas gracias, señor Vázquez.